Que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe recibimos o delegado do Goberno en Galicia, a Samuel Juárez. Señor Juárez, moitísimas grazas por aceptar unha vez máis o convite que lle fai Correo Televisión. É un placer. Temos que empezar falando, non me gustaría, pero a actualidade banda da corrupción, non, ante os numerosísimos casos que se están a investigar en Galicia, en xeral, en moitos puntos do Estado. De feito, a corrupción é unha das grandes preocupacións dos cidadáns. A segunda, despois do paro, lóxicamente, hai unha auténtica alarma social. Vostede cree que os políticos van a estar á altura para facerlle fronte? Hombre, creo que os políticos teñen que estar á altura. Dese conta de que a corrupción perxudica moito a imaxe dos políticos, perxudica moito a vida pública, perxudica moito incluso a recuperación económica, porque exixe esta recuperación que todos os cidadáns confiemos nas institucións. Eu me atrevería a decir que os políticos somos uns dos principales perxudicados pola corrupción, porque a política é dura, a política exixe moitos sacrificios, convivir ao mesmo tempo cunha imaxe do que fai dos políticos tan negativa, pois non é nada agradable, non? A imensa maioría dos políticos somos honrados e isto, pois, a verdade é que é moi frustrante para todos os que estamos no público e, polo tanto, pois, temos que estar á altura e temos que ser capaces de acabar con todo o viso de corrupción e en estes momentos eu penso que se está vendo que en España pois hai problemas, sen dúbida, pero que non hai impunidade e iso é moi importante. Di vostede que a vida do político ou que a política é dura e que pide moitos sacrificios. Isto mellor na rúa, pois, o mellor non se percibe desa maneira, non? Parece que habería que hacer unha certa pedagogía, non? Un labor pedagóxico do que é a política, non? Bueno, sí, un político ten que estar ao servicio do seu cargo, dos seus compromisos e da cidadanía constantemente. Exixe moitos sacrificios non somente persoais, que probablemente sexan os que menos veñen a conto, sino moitos sacrificios ao entorno do político, non? A súa familia normalmente. E por iso, eu creo que resulta especialmente duro atoparse con esta imaxe que temos que certamente non invita moito as persoas a dedicarse á política e tamén iso é un problema porque as persoas con máis talento na sociedade é bon que teñen ambicións políticas e queiran estar na política e este tipo de imaxe non contribúe a elo e, polo tanto, non contribúe a enriquecer aos que están, digamos, a vida da política e aos que están nos postos de relevancia. Hai máis corrupción agora ou agora se investiga máis? Mire, en esta cuestión sempre fago un símil que sei que é perigoso, non? Pero o símil da droga, non? A droga en Galicia, cada vez que hai unha aprehensión de droga importante en Galicia, sempre me preguntan se está volvendo a droga a Galicia, está volvendo a ser Galicia unha porta de entrada importante da droga. Sempre digo que as cousas que son ilegais, non hai datos, digamos, fehacientes e, polo tanto, eso único que indica é que a Policía e a Guardia Civil traballan, non? Na corrupción é o mesmo, non? Cando aflora, dá a impresión de que hai máis, pero probablemente é porque se persigue, porque os xuíces, os fiscais e as forzas de corpo de seguridade traballan, fan o seu traballo e, polo tanto, aflora. Non tanto porque haxa máis, non porque aflora. En xeral, en todos os colectivos, en todos os ámbitos, hai xente que fai ben o seu traballo, hai xente que é corrupta, etc. Afortunadamente os menos. E ali onde non aflora nada, hai que preocuparse máis que ali onde aflora. Vostede ten abogado falando da corrupción moitas veces pola cultura das administracións, non como receita máxica, pero como unha maneira de evitala tamén, non? Póñame exemplos de cambios que se poderían introducir. Bueno, o cambio máis trascendental está xa en marcha, non? Que é a Lei de Transparencia. É un antes e un despois, a mí non me cabe ninguna dúbida. A Lei de Transparencia que se promulgou no ano pasado, no mes de decembro, obliga a todas as administracións a publicar prácticamente todo, a dar información prácticamente de todo, todos os contratos, o que gañan os políticos, todos os seus intereses, as súas propiedades, etc. Sobre todo, obriga a manter unha actitude en xeral de apertura. A excepción ten que ser aquilo que non se pode dar a coñecer por motivos de seguridade ou por motivos que afecta a datos de carácter persoal. E iso é un cambio de actitude fundamental
que vai a contribuir moito a cambiar de alguna forma a percepción que se ten das institucións, das administracións e da política en xeral. Estes días, dous presidentes de diputacións propoñían ou aportaban solucións ou maneiras de tamén evitar a corrupción. O de Lugo, Gómez Besteiro, propoñía apartar os políticos das mesas de contratación. O de Ourense, Manuel Baltar, propoñía, de feito vai facer na Deputación, eliminar os agasallos aos políticos e funcionarios. Que lle parecen unha e outra proposta? A mí pareceme, no que se refire a apartar os políticos dos ámbitos de decisión, eu teño que decir que o normal é que as decisións en materia de contratos, entendo que xa se fan normalmente por parte de funcionarios, de técnicos, que son os que forman parte das mesas e son as que fan as propostas ao órgano superior, que normalmente sí que é un político, que é o que as aproba. Normalmente, o político aproba sempre a proposta que lle vende unha mesa de contratación, de modo que eu aí non vexo gran diferencia, máis aló de que dá a impresión de que os políticos son os que son corruptos e os que non son políticos non son corruptos, iso tampouco é así. Corrupción haina en todos os ámbitos, en todas as esferas. Estamos vendo a funcionarios, de feito, non imputados en algunhas destas operacións. De modo que a mí pareceme que esa proposta ten o perigo de que parece que focaliza de que solamente son os políticos os que poden ser corruptos, o cual para nada é así, ademais por motivos moi obvios, non? No que se refiere aos agasallos, eu creo que ese tipo de códigos de conduta sempre son positivos, pero xa o había, non? De feito, xa hai uns códigos de conduta no ámbito da administración. A propia lei de transparencia que eu citaba antes tamén establece nesta materia algúns requisitos, pero xa o había, digo, porque incluso o sentido común tamén sempre existiu e debe seguir existindo. Unha cousa é un agasallo de cortesía de escaso valor que é unha norma social e outra cousa é outra cousa. Como vemos, por exemplo, no sumario outra cousa é outra cousa, e todos nos entendemos. Falando da Pokémon, hai 4 dos grandes concellos de Galicia salpicados por esta operación, Santiago, A Coruña, Lugo e Ourense. Vostede ve diferenzas entre uns e outros? Hai algunha situación en particular de algún deses concellos que lle preocupe máis? Eu vexo que os cargos e as acusacións que se coñecen ahora mismo en uns casos e en outros son diferentes. Polo tanto, eu creo que non se pode generalizar. Todas as imputacións non son iguais. Obviamente, en algunhas hai indicios claros, en outras non hai indicios. Algunhas son defeitos moito máis graves que en outras. Polo tanto, eu creo que nesto da corrupción non valen as recetas máxicas, non vale decir, se está imputado ten que dimitir ou ten que... Eu creo que cada caso hai un componente persoal moi forte, é dicir, creo que un político ten que ser responsable e cando se lle imputa un feito, el sabe perfectamente si ten algo detrás, si hai algo detrás, probablemente vai ser condenado e el debe, por a súa propia conciencia, tomar decisións. E, ademais, hai un elemento aquí adicional que tamén é importante, que son os que poñen aos políticos, ou ben os partidos políticos, ou ben no caso de nombramentos como o meu, nomeame o goberno, non? O goberno pode me cesar, pero eu, evidentemente, ante un caso deses, tendría que estar tamén ao que me indica o que me nomeou, non? É dicir, se o nomeou entende que ante un caso determinado, sería mellor que non estivera, eu debo dimitir. Un débese tamén a quen o puxo no puesto. En ese sentido, hai que ter en conta a opinión, digamos, a conciencia persoal en cada caso, os cargos, as evidencias, e tamén o que opina o que o puxo. Xa sexa o partido que o puxo nunha lista, xa sexa alguén que o nomeou. O que está claro que parece que ten que ser necesariamente máis difícil gobernar cando un ten varias frontes xudiciais abertas, non? Por moito que diga o alcalde de Lugo que, estar multiimputado tampouco é nada É evidente que é moito máis difícil, pero tamén é certo que nestes ámbitos unha imputación que se esa persoa entende que non é culpable, que non fixo nada malo, seguida dunha dimisión, deixa o pozo na sociedade de que había unha culpa. Isto tamén hai que entenderlo, eu entendo tamén perfectamente. Por lo tanto, é probable que esa persoa queira defenderse
e defender pois, a súa honorabilidade. Eu tamén o vexo totalmente comprensible. O fío do que di, entón, parecelle ben que o alcalde de Santiago manteña nos seus cargos os 7 dis que van ser xulgados por prevaricación se non se estima ese recurso que presentaron ante a Audiencia Provincial. Onte dicía o Feijóo, entendo que vostede tamén o ve así, non? Mire, eu vou dicir dunha forma moi clara que van a entender todos os ouvintes, non? É moi diferente que a un lle imputen aprobar un gasto que está mal aprobado, por decirlo de alguna forma, que é o que pasa en este caso que vostede me cita, ou que a un lle imputen meter a man na caixa, que é unha cousa totalmente distinta, non? E, por lo tanto, eu creo que hai que, insisto, tomar o caso por caso. Un concelleiro que non ten por que ter coñecementos xurídicos profundos, si actuou conforme ao que el pensaba que podía facer, actuou incorrectamente, bueno, pois eu creo que ten todo o dereito a defenderse. Imos pasar a outra cuestión, porque o tempo xa sabe que avanza moi rapidamente en televisión. O Goberno e o PP insisten en que o peor xa pasou, en que estamos no camiño da recuperación económica. O que pasa é que, claro, eses bons datos, esa melloría, non acaba de chegar nin ás familias, nin ás pequenas, nin medianas empresas, non? E isto, claro, é dificilmente comprensible na rúa, non? Eso é normal, desgraciadamente. É dicir, así como cando a crise empezou no ano 2007, pois houve que negou a crise, quen ainda no ano 2008 seguía negando a crise, e a crise non se percibía por parte dos cidadáns, a cando xa había signos moi preocupantes, pois tamén a recuperación tarda en chegar. Hai un decalaxe entre que melloran os datos macroeconómicos e se generan as condicións para que as empresas podan empezar outra vez a contratar e se poda empezar a mover un pouco máis a economía. E teñan crédito. Efectivamente, creo que é un elemento fundamental, porque a crise que temos neste momento, a parte da crise económica, é unha crise de crédito que está dificultando moito a saída da crise económica. E, polo tanto, pois é lógico que eso sexa así, e é unha mágoa que sexa así, obviamente, non? Pero eu creo que hai que tomar conciencia de que o noso país, España, estuvo ao borde do abismo. Se España ten que ser intervida, a situación sería terriblemente peor. E, polo tanto, fomos capaces, todos os españois, de sair desa situación tan tremenda que tiñamos, e agora, pois, hai que, pois, con confianza e con esperanza, pois, traballar para empezar a crear emprego, que é o que desexamos todos. O fío do que di, Bruxelas vende sacar a España do grupo de países que están na UCI, por decirlo así, pero por outro lado nos pide máis reformas, non? E insiste no da moderación salarial. Se lle poden pedir máis sacrificios aos cidadáns despois de todos os que levamos xa feitos? É moi difícil pedir máis sacrificios aos cidadáns, eu comprendo perfectamente. Pero tamén é certo que, bueno, pois, que non hai recetas máxicas. Non se sae da crise simplemente, pois, con políticas, digamos, miragueiras, non? É evidente que se sae da crise, pois, traballando moito, sendo máis productivos, mellorando, por exemplo, como se está facendo a balanza comercial, de feito xeito moi importante, e, en definitiva, pois, gastando menos e reducindo a débeda. E iso sempre son, digamos, vías dolorosas, sempre son vías difíciles, que son as únicas que teñen éxito. As demais, pois, non existen, sencillamente. Preocúpalle a conflitividade social que existe, supoño, imagino que como delegado do Goberno, que sufre diariamente ou ten que decidir sobre moitas cousas. Me preocupa, evidentemente, a conflitividade social. Me preocupa tamén que moitas veces esa conflitividade pois é manipulada e é utilizada por persoas que normalmente con unha finalidade política pois buscan desestabilizar aquilo de que canto peor mellor, pero tamén observo que a inmensa maioría dos cidadáns que poden estar frustrados, que poden estar molestos pola situación que estamos a vivir, pois son persoas razoables e son persoas que se dan conta de que, bueno, pois de que, como o que decía antes, non hai saídas da crise máxicas, que temos que pasar, pois, estes anos difíciles para poder volver a crecer e volver a crear emprego. E, polo tanto, a inmensa maioría da ciudadanía pois non están por ese tipo de algaradas como as que estamos vivindo algúns días nas calles. Cando fala deses colectivos ou persoas que manipulan con fins políticos a estas persoas en situación moitas veces desesperada, refírese á oposición, refírese a sindicatos?
Refírome a quen manipula normalmente desde posicións moi extremistas, que quen normalmente fai ese tipo de actuacións nas calles que non son normalmente os manifestantes genuínos, por decirlo de alguna maneira. É moi habitual observar en manifestacións, en concentracións de persoas que exercen o seu dereito constitucional á expresión e a manifestación, como despois ao final hai determinadas persoas que suelen ser casi sempre as mismas, que acaban rompendo escaparates, tirando pintura, queimando contenedores, e iso non forma parte da liberdade de manifestación e de reunión, iso é outra cousa, totalmente distinta, e polo tanto, creo que ese tipo de elementos teñen que ser neutralizados precisamente a beneficio das persoas que pacíficamente queren exercer o seu lexítimo dereito a protestar e a queixarse. E en Galicia hai moitos destes elementos? Hai algúns. Mais que en outras comunidades? Mais que en outras e menos que en outras. É dicir, temos o noso, pero, bueno, temos algunha conflictividade nesta materia. Sí. Bueno, estamos a falar da situación da economía, da conflictividade social, hai outra fronte que temos aberta, que é ese debate soberanista en Cataluña. Hoxe dicía o presidente Artur Mas que non ve perdido de todo que o Estado poida autorizar esa consulta. Vostede ve posibilidade algunha de que ese referendo poida celebrarse? Vamos a ver, o Estado non pode autorizar a facer algo ilegal. O sea, ningún gobernante pode autorizar algo que non é legal, que non lle permiten as leis, ou que non está dentro das súas atribucións. É dicir, eu non podo convocar as eleccións en Galicia porque non son o presidente da Xunta de Galicia. Eu non podo facer cousas que non me están nas miñas atribucións. E nas mans do goberno de España, non están a autorizar un referendo desas características en Cataluña. Por un motivo moi simple, pero moi simple, porque a Constitución di que a soberanía reside no pueblo español. E, polo tanto, para decidir o que é España, territorialmente, non o pode decidir unha parte de España, teño que decidir o conxunto de España. Iso que di a Constitución. Polo tanto, o goberno podería convocar un referendo para que todos os españois decidamos sobre esa cuestión ou sobre cualquier outra cuestión, pero non pode autorizar a que unha parte de España decida sobre algo que corresponde a todos, non a unha parte. Imagina que en Galicia se producirá un debate similar ao que se está dando en Cataluña. Veo como algo posible. Bueno, eu creo que en Galicia a inmensa maioría da poboación non está por ese tipo de discusións que non conducen a nada. Temos unha cidadanía con moito sentidiño e, polo tanto, non vexo. Eu creo que aquí eso tivese, digamos, o apoio social necesario como para que se xenerara un debate dese tipo. A falta duns meses para as eleccións europeas de xa pouquiño tempo, como ve o clima social, o clima político na nosa comunidade? Bueno, de cara ás eleccións, obviamente, o clima político é o que corresponde a un país que leva tantos anos como polo menos 5 ou 6 anos nunha crise tremenda, non? E, polo tanto, eso repercute en todo. Ao final, o clima político tamén está cada vez máis enrarecido. Pero, bueno, eu confío en que... Xa dende hai un tempo, non? Obviamente, non? Pero eu confío en que, como dicía antes, en xeral, a nosa cidadanía ten moito sentido, ten moita conciencia de que, ao final, temos que ter institucións que nos gobernen e temos que ter unha toma de decisión un pouco meditada. De cara ás eleccións, eu tamén confío en que eso se reproduzca en resultados consontes co que a cidadanía espera. Bueno, logo vemos o tema das europeas. Onte estaba por aquí en Correo Televisión o xornalista Fernando Jáuregui e nos decía que el prefería a Feijóo que a Rajoy. Bueno, non lle vou pedir a vostede que se posicione nin que elixa entre un dos dous, pero sí me gustaría pedirlle que nos dixera como os ve neste momento o presidente da Xunta e o presidente do Goberno Central. Vamos a ver, eu creo que Feijóo é un gobernante, un presidente da Xunta excepcional. Creo que Galicia tivo moita sorte e foi moi intelixente elexindo a Feijóo no 2009. Creo que, ademais, un presidente de comunidade autónoma que está marcando camiño, marcou camiño cunha política de austeridade, de reducción de entes públicos, cunha política realista para axustar as posibilidades
económicas o que se pode facer, sentando prioridades, etc. Cousa que, por exemplo, se fixeran en algunha outra comunidade autónoma, pois non estarían agora con outro tipo de disquisicións que non veñan ao caso, e que, por lo tanto, pois, un político excepcional, imprescindible nestes momentos. Rajoy é unha persoa que chegou á presidencia do goberno, probablemente, na nosa historia democrática, sen dúbida, non houve outro que chegara en peor momento, non? E, polo tanto, pois, a situación a que se topou Mariano Rajoy é unha situación que non ten paralelismos na nosa historia reciente, está moi centrado na saída da crise, ten moi claro o que ten que facer e está o facendo a pesar de que é consciente de que moitas das decisións que ten que tomar, porque non ten outra alternativa, pois non son populares e, polo tanto, pois lévano a que a moitas persoas pois non o comprendan. Pero ele confía en que vai a ter éxito, eu creo que está tendo éxito xa, e, polo tanto, pois Rajoy, en este momento, é o que España necesita. En todo caso, vería a Feijóo en Madrid, habría alternativa a Feijóo dentro de 3 anos, habría alternativa a Rajoy cando toque? Mira, hai alternativa a todos, aquí todos somos prescindibles, creo que o tempo dirá en cada caso, eu creo que, desde logo, pois, ni Rajoy nin Feijóo pois, teñen cortada ningún tipo de expectativa no futuro. Bueno, falábamos das eleccións europeas, estamos á espera de que o PP diga quen vai ser o seu cabeza de lista, todo apunta a que será o ministro Arias Cañete, pero veremos que pasa. En todo caso, parecería a vostede unha boa opción para facerlle fronte a Elena Valenciano, que é, ao fin e ao cabo, a número 2 do PSOE, e que será cabeza de lista neses comicios. Vamos a ver, eu coñezo a Miguel Arias hai moitos anos, teño moito aprecio... O ministro maior valorado do goberno, non? Moito aprecio por Miguel Arias, porque ademais coñezo moito da súa capacidade. Miguel Arias é unha persoa que traballou xa en Europa, foi diputado no Parlamento Europeo moito tempo, é unha persoa que coñece como moi poucas as institucións comunitarias, que fala idiomas, é unha persoa moi inteligente, etc., etc., e, polo tanto, faría un papel magnífico aí ou en calquera outro sitio. Eu creo que, non sei se vai ser, obviamente, non sei se vai ser Miguel Arias Cañete o cabeza de lista ou non, pero, desde logo, o problema que ten Rajoy é que se está Miguel Arias en un sitio non pode estar en outro. Eu creo que ese é o principal problema, pero máis aló de eso, pois, o papel que podría facer sería pois magnífico. No debate do Estado da Nación dicía Rajoy que se compromete a que se saiba toda a verdade sobre o accidente, a traxedia ferroviaria de Angrois. Que lle parece que a oposición acuse a PP e PSOE de taparse, non? De protexerse mutuamente para que non saian á luz todas as decisións relacionadas con este accidente e que puideron influir nel, de alguna maneira? Eu, cando observo ante un accidente tan grave e tan lamentable como ese, actitudes políticas que buscan nada máis que levar a confrontación política na súa peor acepción, non? Un caso como estes me leva a pensar que estamos nun país un pouco inmaduro ás veces en algúns aspectos, é dicir, un país como o noso non se pode permitir o luxo de facer de un accidente como este un obxecto de confrontación política. O goberno teno moi claro. Se o goberno fora de outra maneira, probablemente o que podría facer é botar culpas sobre quen fixo esa línea e sobre quen, en fin, porque non foi este goberno, pero o goberno non ten, obviamente, ningún interés, porque iso non conduce absolutamente a nada, ningún interés en seguir liñas dese tipo, e, polo tanto, está comprometido totalmente en que se saiba a verdade, en que se investigue o que haxa que investigar sin ningún tipo de cortapisas e, obviamente, pois, a través desa actitude honrar as víctimas, as súas familias, aos seus achegados e obter, se é necesario, se é o caso, algún tipo de lección que aprender para o futuro, e iso é o único que quere o goberno. Si dá a sensación de que a instrucción está sendo exhaustiva, non? Parece que o xuiz está, bueno, pues, recabando todas as testemunhas, todos os datos que o poidan... Como non pode ser de outra forma, o xuiz non ten absolutamente ninguna limitación na súa investigación. No momento no que se fala do suposto desarme de ETA, en que situación está a Resistencia Galega agora mesmo? Bueno, Resistencia Galega é un grupo de persoas que tratan de... Salvando as distancias, digo, non quero facer paralelismo, pero... Obviamente hai moita distancia, pero é un grupo de persoas que trata de obter réditos políticos coa violencia,
que están organizadas, é unha organización terrorista, que, bueno, pues que afortunadamente non ten unha capacidade grande de operativa, ainda que ten a súa capacidade, obviamente, tampouco hai que facelos de menos, pero non unha capacidade grande, que imita moito as formas de funcionar da propia ETA, ainda que, obviamente, hai moita distancia entre as dúas organizacións, e que neste momentos, pois, polos éxitos policiais que ten habido nos últimos meses, nos últimos 2 anos, pois está bastante disminuída na súa capacidade. Eu creo que coa historia que ten España de terrorismo, que desafortunadamente un dos países occidentais que máis ten sufrido esta lacra, este fenómeno, pois que agora aflore un fenómeno como este en Galicia, pois é bastante triste, non? E estou convencido de que a sociedade galega, que está moi lexos deste tipo de posicións, pois os poñerá no seu sitio moi pronto. En todo caso, esas últimas condenas que coñecíamos, moi duras, non? Sí que puideron influir para que esta organización pois fora minguando. Vostede cree que sí, non? Son condenas consonte co que marca o noso Estado de Dereito. Tamén foron cuestionadas, non, nese momento, por algúns forzas políticas. Hai quen cuestiona todo. Según quen, hai forzas políticas que según quen sexa, pois parecelle unhas cousas ben ou non. Si son, ou según o que defendan, pois parecenlle máis ou menos simpáticos, non? Ou máis ou menos inofensivos, porque pareces a eles que non deben ser obxecto de todo o peso da lei, non? Eu creo que son condenas equilibradas porque responden ao que o noso ordenamento xurídico manda para casos deste tipo. Non é unha cuestión de que unha persoa non causou víctimas, como escoiteo por aí, que esa persoa forma parte dunha organización que pretende burlar a democracia, e que pretende que, que a vontade do povo pois non se manifieste libremente nas urnas. Ese é o que pretenden un tipo desta organización e é o que castiga en último caso este tipo de condenas. Falamos de violencia en canto a criminalidade, non está moi mal Galicia, non? A cuarta pola cola, non? En taxa de criminalidade no 2013, se non me equivoco. Si, Galicia é unha comunidade en xeral pois cunhas tasas de criminalidade moito mellores que o resto de España, sendo España pois un país que ten unha tasa de criminalidade tamén por debaixo da media europea. Isto é unha realidade estadística, non obxectiva, pero a pesar deso, pois, eu quero dicirlle que a mí non me gusta moito presumir deso, primeiro porque non podo presumir porque non teño ningún mérito, pero en segundo lugar porque as persoas que sí que sufren un roubo no seu domicilio, que son os delitos que teñen aumentado nos últimos tempos, ou algún tipo de problema, pois non lle gusta escoitar eso, non? Eu comprendo perfectamente. A pesar de que sexa unha comunidade segura, pois hai que seguir traballando, hai que seguir esforzándose e hai que procurar pois que aqueles delitos que en este momento preocupan máis, que son o que mencionaba eu, pois se están reducindo nos últimos meses, está invertindo esa tendencia e, polo tanto, pois eu estou satisfeito do traballo que fai Policía e Garda Civil. Outra cara da moeda é a violencia de xénero, non? Hoxe participaba vostede nun acto con motivo do Día Internacional da Muller Traballadora. Comeza o ano con xa bastantes falecementos de mulleres por violencia de xénero. Isto é terrible, non? Que non somos quen de polle freo a isto, non? Estamos no que vai de ano prácticamente nas cifras do ano pasado, en todo o ano, en Galicia. Pero, cando se tratan de números relativamente pequenos, pequenas oscilacións fan así de todo, ningunha víctima é admisible, non? O único número admisible aquí é 0, non? Eu creo que temos que insistir moito máis tanto en todas as medidas de prevención, denuncias por parte das mulleres que se vexan nesa situación, como na educación. Eu creo que é fundamental a educación. A mí me preocupa moito observar que algunhas destas víctimas, non poucas, pois non son de persoas a mans de homes, de rapaces, moitas veces incluso novos. Me preocupa moito porque, de alguma maneira, parece que este é un fenómeno de unha educación do pasado, non? Este tipo de fenómenos en persoas novas me preocupa especialmente e aí nos indica que hai un problema de educación
tanto ou máis na familia como nos centros escolares, eu quero me referir máis aquí a familias. Bueno, creo que aí hai que ter moito cuidado en os valores que se inculcan aos rapaces, e sobre todo que un rapaz saiba que a súa noiva, a súa muller non é del, non é da súa propiedade, é outra persoa, ten todo o dereito a discrepar e a non querer estar con el nun momento dado. Bueno, temos que rematar porque non temos máis tempo, pero para finalizar gustaríame pedirlle un balance dese tempo na delegación do Goberno. Leva un pouquinho máis de 2 anos, así que xa é un bon momento, non, para facer tamén balance. Bueno, na delegación do Goberno destes 2 anos, pois o traballo que menos se ve, que é o de coordinar os servicios e as relacións coa comunidade autónoma, pois eu estou moi satisfeito de que as cousas funcionan razonablemente ben, fomos capaces de mellorar cosas que estaban funcionando pois regular, pois falo, por exemplo, de problemas no Porto de Vigo coas despachos de mercancías, de retrasos, cuestións múltiples que moitas veces nin son noticia. Nin transcenden, sí. No ámbito que máis se coñece do labor dun delegado do goberno, que é pois a conflictividade cidadá, eu estou satisfeito de que en 2 anos con moita actividade de manifestacións e de concentracións na rúa, con moita, pois fomos capaces, basicamente polo traballo da Policía e da Garda Civil, de que discurriran a inmensa maioría sin incidentes, sin problemas graves, etc., e que a xente pudera facer exercer ese dereito constitucional en liberdade sin que estes poucos que eu citaba antes pois perturbaran demasiado ese dereito dos cidadáns a expresarse con liberdade. Bueno, pois agora a seguir traballando, non? É o que toca, Efectivamente. o tempo que sexa, non? Bueno, pois témolo que deixar. Moitísimas grazas, señor Juárez, por acompañarnos hoxe. Un placer para nós telo por aquí. Por suposto, queda convidado a volver cando queira. Moitas gracias. Porque por Santiago está moito, non? Estou moito por Santiago, efectivamente. É a capital de Galicia, teño que estar, non? Bueno, pois vémonos en calquera momento. Grazas a todos por seguir un día máis o Estelae. Volvemos, xa saben, dentro de 7 días para conversar, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.